Como ve o mundo do libro galego hoxe? Pois é un mundo que experimentou unha mellora moi grande nos últimos anos, sobre todo polo incremento do público lector. Porque antes o libro galego tiña un público moi reducido, porque o galego non se ensinaba e moita xente non sabía ler. Entón, coa introducción do galego no ensino, pois, o público lector aumentou moito, sobre todo no ámbito infantil e juvenil. De feito, un dos grandes fenómenos, digamos, do libro galego é o avance da literatura infantil e juvenil. E logo tamén con un público máis amplo, máis diverso. Non? Antes era un lector básicamente de literatura, e hoxe pues, hai ensaio, libro especializado, libro de tono didáctico, como está, e literatura de xénero, policíaco, etc. Debe ser o sector editorial subvencionado? Pois sí, as subvencións, as axudas públicas cumplen un papel moi importante no fomento da cultura en xeral, de moitos sectores económicos, non só dos sectores culturais. O que pasa é que ten que ser unhas subvencións con uns criterios operacionais que realmente contribúan a asentar o sector, a que en Galicia teñamos un sector editorial, productor de libros e de productos impresos, potente. Entón, eso non pode ser subvencións indiscriminadas a calquera tipo de proxecto, sino que teñes que ser subvencións con criterios, pois, pues, como digo, un poquinho racionais, de cales son as editoras que hai que axudar a competir, que tipo de produtos son os que merecen e necesitan máis subvencións, etc. A que se deu o aumento de traducións dos últimos tempos? Eu penso que se debe a que partíamos dunha situación moi anómala, na que non había prácticamente traducións, que eran escasísimas traducións, en todos os ámbitos culturais, non, e lingüísticos, a traducción xa un papel moi importante, porque é a maneira de intercambiar para a maior parte do público de ter acceso a outras literaturas, a outros escritores. Moi poca xente lee en varias linguas. Non? Entón, a maneira que ten o público de acceder a un autor alemán, a un autor, digamos, a ruso, japonés, ou, bueno, italiano, francés, e a través das traduccións. Entón, hai un incremento do público lector en galego, hai unha demanda de texto en galego, digamos, e hai unha certa normalización no sentido en que pues, se quere acceder a esas literaturas, xa non a través do castelán, sino a través do galego. Entón, creo que máis ben ese incremento indica que está, vamos, un proceso de normalización da producción editorial e do mundo da lectura, non? Literario, que é afectado pola traducción. Moitas gracias por atendernos, Enrique. Un placer.